Para comprender un pouco a ausencia da disciplina dos estudos fílmicos no Seminario de Estudos Galegos no 20, habría que explicar un pouco tamén cal é a historia do cinema galego nesa época. Hai dúas razóns que se dan principalmente para explicar esta ausencia, non? Por unha parte está a teoría do 20 de Xosé Manuel Rabón, que explica un pouco que ese cinema da primeira metade do século e inclusive do principio da segunda metade, aínda na ditadura, é que ese cinema carece dunha identidade propia, e ten unha identidade máis relacionada co foráneo. Sen embargo, Xosé Nogueira, máis actualmente, propón esta idea sempre relacionada co cinema, ou os inicios do cinema, a finais do XIX e principios do XX, que sería a concepción do medio como unha especie de vodevil ou arte de entretenimento do pobo, e carece dese estatus de cultura, non? Ou polo menos da élite cultural. Entón, esas dúas propostas de explicación de por que non aparece como disciplina dentro do seminario poderían entrar en contradición, por exemplo, coa obra de Quique Barreiro nos anos 30, na época republicana, cando el filma de xeito documental a historia do seminario galego no Deza, e fai un filme ao respecto disso. Sen embargo, a ausencia é total, non? Dentro do seminario. Entón, dende aquí a proposta sería, xa dende unha retrospectiva no 21, porque hoxe xa o cinema galego ten unha institución ao redor, ten unha plataforma, e se podería incluir dentro dun hipotético novo seminario ou nova reconstrucción desas disciplinas, non? E aí entra a teoría da adaptación e como a adaptación foi importante en moitas das obras que se estrearon no novo milenio. Xa a partir do 2004, coa estrela do Festival de Cannes, que se mantén ata hoxe, despois filmes que se non son exactamente galegos, si adaptan a historia e a clase galega para reproducir as historias cinematográficas. Estes son o caso máis coñecidos de Mar adentro de Amenábar ou últimamente As Bestas de Sorogoyen. Tamén a adaptación dende a literatura, a novela, como por exemplo pode ser a Esmorga de Eduardo Blanco Amor ou O Lápiz do Carpinteiro de Manuel Rivas. A parte, e xa pasando un pouco ao concepto de intermedialidade, tanto no teatro como, por exemplo, outras disciplinas como poden ser a novela gráfica ou inclusive o cómic, non? Aí temos tamén como se importa dende fora unha obra como é Arrugas e se converte nunha película de animación galega que é Enrugas. Ou o propio Grupo Chévere, moi famoso na comunidade, coas súas obras, por exemplo, Curva España, incorpora o cinema dentro do teatro para explicitar como estas dúas disciplinas xa se empezan a hibridar entre elas na actualidade.